Viva Cambados, o Albariño, a súa festa, e viva o príncipe do rural do Así, Pitusa Cabanillas remataba o pregón que deu por inaugurada a festa do Albariño deste 2022. Un discurso no que repasou os inicios da que hoxe en día é unha das citas máis populares de toda Galicia, recordando tamén o seu avó, o poeta cambadés Ramón Cabanillas. Sentima máis cambadesa que nunca. Eu sentime moi ligada co meu povo. Despois de 2 anos de parón pola pandemia, a festa do Albariño volve por todo o alto para celebrar nin máis nin menos que a súa 70ª edición. Faino ademais cunha nova fórmula. Hoxe comezou unha intensa programación de concertos e actividades. Tiñamos ganas de festa, Cambados tiña ganas de festa e, bueno, despois de 3 anos, por fin imos ter un Albariño que creo que a xente de Cambados, os veciños e veciñas de Cambados ben o merecen. Pero haberá que agardar ata o vindeiro mércores para vivir outra das estampas da festa do Albariño. As casetas que as adegas da denominación de orixe Rías Baixas instalan cada ano no Paseo da Calzada para que os visitantes poidan probar os seus viños. Comeza a festa, comeza os primeiros días con eventos, con concertos, con verbena e a partir do mércores con viño nas casetas. Que viño haberá igual nos primeiros días, pero nos locales de hostelería de Cambados, que hai moitos, e con bo viño, por suposto. Sí, as food trucks abren agora mesmo, de feito imos ir agora a tomar un viño ali, verdad? Sí. Ou seja, que nada, convidamos. A ver, nós evidentemente entendemos a decisión do Consello, en fin, os seus motivos terán, tamén sabemos que non é moito viño e demais, pero bueno, a ver, a festa ten unha parte lúdico-festiva, como en todas as vilas e todas as cidades, que teñen festas igual, sin casetas, e nós tiñamos que comenzar hoxe. Unha aposta para prolongar ata os 10 días a festa do Albariño de Cambados, xornadas nas que se agarda que a afluenza de visitantes sexa continua. A recomendación principal, ademais, é que non veñan en vehículos propios, que non conduzcan a aqueles que vayan a beber. Sempre recomendamos o viño con moderación, as propias bodegas o din, o viño con moderación. Vimos a festa do viño a beber e a pasalo ben e a divertirnos, non a emborracharnos. Esta noite ás 10:30 arrancarán os grandes concertos con Nicky Jam na praza de Fefiñáns, unha das actuacións máis agardadas da programación desta edición número 70 da Festa do Albariño.